A Xunta constata unha mellora na situación do polvo ao aumentar as capturas e o índice de recrutamento de xuvenís. Os desembarques rexistrados no mes de marzo son superiores aos do ano pasado e os recrutamentos duplican os de 2020, superando a media da serie histórica que se remonta a 2005. A directora xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica, Mercedes Rodríguez, explicou hoxe na Comisión Octava de Pesca e Marisqueo do Parlamento Galego que os datos obtidos pola Xunta nos últimos meses apuntan a unha mellora da situación do polvo en augas galegas. Os datos de capturas mostran unha tendencia ascendente e o índice de recrutamento de xuvenís a cada niveis altos en relación coa serie histórica que se remonta a 2005, sinalou. A representante da Consellería do Mar salientou que o volume de captura rexistrado nas últimas semanas é positivo e que os datos concretos de marzo superan os obtidos no mesmo mes do ano pasado e tamén os de marzo do 2017, unha campaña que foi histórica. En cando o índice de recrutamento, Mercedes Rodríguez incidiu en que os datos duplican os do ano pasado e que están por riba da media da serie histórica que comeza en 2005. A directora xeral de Pesca destacou que a campaña do polvo 2020-21 foi anómala, cun baixo nivel de capturas. Lembrou que a evolución da especie doita ser cíclica e que depende en boa medida de distintos factores, ademais da actividade pesqueira, como son os medioambientais e climatolóxicos. A representante do Executivo galego salientou que a Consellería do Mar mantivo un contacto permanente co sector ao longo de toda a campaña e fixo un seguimento da especie de cara a ir perfilando o plan de xestión do polvo da campaña 2021-22. Froito dos datos obtidos e das aportacións realizadas polo sector, tendo en conta a situación do recurso e dos intereses da frota, a Comisión do Polvo decidiu establecer este ano unha veda de 2 meses de duración para protexer os xuvenís da especie. Esta veda de 2 meses supón que entre maio e xuño non se poderá extraer nin comercializar polvo de augas galegas. Mercedes Rodríguez asegurou que a Xunta vai seguir traballando da man do sector para mellorar a situación da especie e avanzar na súa xestión ao tempo que vai continuar co control das capturas para evitar irregularidades. Neste sentido, lembrou que o Servizo de Gardacostas de Galicia realizou nesta campaña máis de 400 inspeccións ata mediados de marzo, co resultado de máis de 1000 kilos comisados e alrededor de 11.000 nasas incautadas.